Benvidos ao Castro de Cameixa, no concello de Boborás, unha fortificación da Idade do Ferro dunha hectárea e media de extensión. A historia deste xacemento remóntase a 1930, cando foi catalogado polo Seminario de Estudos Galegos. Non foi ata a década dos anos 40 cando se levaron a cabo as primeiras intervencións a cargo de Xaquín Lorenzo. Esta escavación, centrada no recinto superior, tamén chamado Croa, foi das primeiras en usar metodoloxía arqueolóxica en Galicia e abarcou unha superficie duns 400 metros cadrados. A pesar da súa relevancia, os resultados destas primeiras escavacións quedaron soterrados de novo, agardando o momento axeitado para ser redescubertos. Esta espera durou case 80 anos, cando en 2014 o Concello de Boborás quixo valorar a zona de cara a futuras intervencións e a limpou de maleza. En 2018 iniciouse a reescavación de Cameixa, que continúa ata a actualidade. Durante este proceso, descubríronse unha serie de estructuras asombrosas que arroxaron luz sobre a vida no castro. Entre 2018 e 2021, desenterráronse unha muralla de 3 metros de ancho, así como dúas construcións circulares, unha delas cunha estructura cadrangular con esquinas redondeadas. O material arqueolóxico atopado no Castro de Cameixa é igualmente impresionante. Recuperouse unha variada cerámica con distintos motivos decorativos, doas, muíños, morteiros, así como varios metais, incluindo fíbulas, agullas e placas. A historia deste castro aínda está lonxe de completarse. Nos anos 2022 e 2023 documentáronse restos de actividade metalúrxica, incluindo fornos, crisóis e restos de escoura. Estes achados suxiren que a metalurxia xogou un papel importante nas súas vidas e son mostra das habilidades tecnolóxicas dos antigos habitantes do castro. Este 2024 as escavacións centráronse na sondaxe de investigación en un sector interior da muralla. O traballo na sondaxe trouxo consigo o descubrimento dunha das primeiras cabanas do castro. Esta cabana, duns 6 metros de diámetro, tiña un zócalo estreito sobre o que levantaron paredes de pallabarro e no exterior apareceron landras carbonizadas espalladas e muíños de cronoloxías antigas. En canto ao sector interior da muralla, os arqueólogos descubriron novos muros e unha costura de reparación da muralla. Isto plantexa novas preguntas a resolver. Podríamos estar ante un acceso á Croa que foi tapado polos habitantes do castro nalgún momento? Cal sería a función destes muros? Ata agora, só se escavou unha diminuta área de todo o xacemento e queda moito por descubrir. As diferentes estancias e os materiais arqueolóxicos plantexan máis preguntas das que responden. Estamos ante un castro especializado na produción metalúrxica? Que outras actividades realizarían? Chegaremos a comprender como era a vida desas persoas? Cada intervención arqueolóxica achéganos a comprender máis o Castro de Cameixa e a plantear novas incógnitas.